Boas estresadas, somos Santi e Alberto e estamos un día máis que a nosa sección Non se estrese. No vídeo de hoxe imos a falar de Hildegard Rodríguez Carballeira e da Liga Española da Reforma Sexual, que estaba dentro da Liga da Reforma Sexual creada en 1928 e que tiña 10 obxectivos, entre os que estaban a liberación da obriga conyugal, o uso de métodos anticonceptivos para controlar a natalidade e a protección de nais solteiras e as súas crianzas. O que se pretendía era demostrar a infelicidade que producía a moral sexual da época nas mulleres e tratar de sustituíla por unha nova que cumplise os obxectivos da Liga da Reforma Sexual. En España, a Liga da Reforma Sexual foi creada en 1932 e esta sección estaba presidida por Gregorio Marañón. Sin embargo, hai que decir que a sección española era moi conservadora, incluso non incluía a homosexualidade dentro dos seus obxectivos. De feito, Hildegard, muller nacida en Madrid en 1914, consideraba un trastorno psiquiátrico que se convertira nunha praga. Sabías que o seu compañeiro Havelock, o precursor da sexoloxía, a apodaba a Virxe Vermella? Bueno, xa te imaginarás o porqué de vermella, pola ideoloxía e o de virxe, pois en fin. Que o máis importante é que con tan só 19 anos publicou 14 obras. Destas 14 obras, a maioría tratan sobre sexoloxía e feminismo. Recordemos que Hildegard viviu durante a Segunda República na primeira ola do feminismo. Algúnas destas obras chamanse La rebeldía sexual de la juventud, Sexo e amor, Métodos para evitar el embarazo, El problema sexual tratado por una mujer española, o profilaxis anticoncepcional. Algunhas delas podedes lelas nun enlace que vos deixaremos na caixa de información. Ademais, escribiu a monografía La revolución sexual, da que vendeu 8.000 copias na primeira semana. No 31 expuxo na revista Crónica a súa perspectiva feminista, que pasaba por tomar conciencia das desigualdades sociais. No 32 percorreu o Estado español explicando a reforma legislativa en torno ao problema sexual, no que falaba sobre educación sexual, socialismo, anticonceptivos e sobre as ITS. Tamén organizou os estatutos da Liga e elaborou os primeiros números da revista Sexus. Defendeu o libre aborto, a anticoncepción, a liberación sexual da muller e foi unha das voces do abolicionismo. De feito, propoñía que se multase o proxeneta e non as prostitutas. Incluso propuxo que existise un delito contra os contagios de enfermidades venéreas, as ITS, con multas e incluso penas de cárcere. Ademais, pedía ás institucións que nas escolas se impartise educación sexual. Vamos, como hoxe en día. Tras o asesinato de Hildegard, en 1933, a Liga Española pola Reforma Sexual entrou en declive e, de feito, tras o comezo da Guerra Civil, de lugar ao seu fin. Un feito anecdótico é que durante a posguerra, se eras unha muller rebelde, por non querer facer as tarefas do fogar, usaban o seu nome para chamarte despectivamente. Vamos, que che decían que eras unha Hildegard. E ata aquí o vídeo, esperamos que vos gustase, en cuyo caso, dadelle a like e suscribídevos.